Miudiño, unha canción de Sergio, sabes a canción do Miudiño? No, esta tarde no. No, pero estaba practicando. Dímoslle dúas voltas. Después de lo de Samantha del otro día, ya tienes que superar, tengo claro. que superarlo, si no. Bueno, entonces, es terrible, le damos un tono. A ver qué es de tono. ¿No? Vamos, empezamos con Sergio, ¿vale? Ahí va, tono. Un andar miudiño, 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 oh, que el traio. Eche un andar miudiño, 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 oh, que eu traio. Que eu traio unha borracheira de viño que auga non bebo, mira, mira Maruxiña, mira, mira como vengo. Eu traio unha borracheira de viño que auga non bebo, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño. Miudiño, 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 oh, que traio. Miudiño, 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 oh, que traio. Traio unha borracheira de viño que auga non bebo, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño. Bueno, bárbaro, ¡Qué maravilla! Sergio Dalma. Un placer. Bueno, es increíble. Venga, 12:15, ¿eh? Vamos para la 20.